A parálise provocada polo coronavirus non impide que algunhas empresas expandan a súa marca. É o caso de Bilurico Ready to Drink. A empresa cambadesa valeuse das novas tecnoloxías para seguir co seu crecemento. A través da rede profesional de LinkedIn foi contactando con profesionais do sector para buscar novas alianzas profesionais. O resultado finalmente é un acordo coa empresa murciana Jump34 para a distribución dos test ecolóxicos no Levante español. No noso caso, utilizamos LinkedIn para contactar con diferentes profesionais e despois de varias reunións por internet, pois cerramos un acordo para a externalización do departamento de ventas no Levante español, co que conseguimos chegar a profesionais con altísimo experiencia e con grandes resultados ás súas costas, ademais de reducir os costes asociados ás ventas, algo que sería bastante difícil se o estivésemos que contratarnos directamente. A empresa está aproveitando este momento de parón para analizar as súas estrategias de presente e de futuro. Pois agora dedicámoslle tempo a revisar a estrategia e a ver cambios que precisa a empresa cos tempos que veñen. Ademais de formarnos, hai que formarse continuamente. Eu aproveito, por exemplo, para ler libros, para ver webinars, porque é algo esencial en todos os negocios. A maior parte dos seus clientes están pechados e os que non limitan as súas compras pola falta de vendas. Por iso piden axudas reais ao goberno para superar esta situación. Creo que o goberno non está axudando moito nin as pymes nin aos autónomos, iso se centra nas grandes empresas. A sensación que temos os autónomos é que somos nós os que estamos pagando esta crise. Creo que se debería eliminar cuotas e dar axudas, pero axudas reais, porque as que se publicitan se chega a un porcentaxe moi baixo. A sensación que temos é que se nos poñen trabas e máis pedras no camiño nunha situación totalmente excepcional. A expansión de Bilurico serve como exemplo para demostrar que nos peores momentos tamén se pode avanzar e crecer. A súa oferta, composta por 2 tests e unha infusión, está agora disponible nas máquinas expendedoras, xinasios, tendas ecolóxicas, hotéis e restaurantes de 11 comunidades autónomas.